de Coda e, por suposto, esa tensión que sempre se vive nas cribas. Por conquistarnos, por o traballo vocal, o ese empaste, por ser frescos, decidimos que a mellor canción de esta noite é Coda con Uptown. O xurado do Happy Day decidiu que o coro que deixa o Happy Day esta semana é Alameda. E hoxe temos un programa de luxo. Notase que nos vamos achegando aí o calor do verán, que é verdad que todos os coros colleron ritmos un pouquiño máis cálidos, desde ritmos africanos, brasileiros, samba, bossa nova, tamén pasaremos por os clásicos de aquí, tamén teremos unha canción dos Tamara e ritmos tamén dos máis actuais, tamén así, algo bailable. E como sempre, moitísima emoción, unha expulsión, unha nova noite de criba e atentos, porque nos aproximamos a esa gran final. 12.000 euros que levará o gañador do Happy Day. Eu non o perdería, alá vostedes, ti tampouco, a que non? Tampouco. Queden conosco, queden conosco. Pues en los Goya estaba allí esperando el momento y digo, tengo que salir de esta presión y empecé a pensar, no es un Goya, es una empanada de millo con zamburillas y cuando vaya a Galicia me la como. Bueno, me dieron el Goya y Juanito me vio la cara y me dice, nos vamos para casa. Nos sentamos en el sofá, el Goya encima de la mesa y 2 mouse. ¡Juanito! Pois eu celebro poder tomar un leite 0% e de Larsa. Porque as cousas boas hai que celebralas. ¿Izquierda o derecha? Izquierda. ¿Montaña o sendero? Sendero. ¿Por allí o por aquí? Por el medio. Yo no soy uno más. Yo voy en moto. Tú no eres uno más. Asegura tu moto de campo con línea directa desde 60 euros. Línea directa 902-123-441. ¿Te gusta Café Fortaleza? Que sí, que hay que desconectar con las cápsulas Fortaleza Colombia. Es bien fácil. Cápsulas Fortaleza Colombia y vive el momento. Piensa en mí cuando sufras. Pasas muchas horas de pie. Sientes que tus piernas te pesan y todo te cuesta más. Trombocid Forte mejora el flujo sanguíneo y le proporciona a tus piernas con varices un alivio eficaz. Con Trombocid Forte te sentirás mejor. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Oye, ¿y Juan? Me preocupa. Sigue con el colesterol a más de 200. Se cuida de vez en cuando, pero podría hacer más. El colesterol a más de 200 es una causa de riesgo en el desarrollo de enfermedades del corazón. En casa tomamos Danacol y nos bajó. Danacol reduce tu colesterol hasta un 10%. ¿A qué te ha bajado? Sí, gracias. Si buscas un nuevo adhesivo para tu dentadura, prueba Algasit Crema. Dura todo el día, protege las encías y combate el mal aliento. Nuevo Algasit Crema. Si ha notado que le han salido humedades en casa, llame a Murprotect. Infiltraciones, capilaridad, condensación o salitre, Murprotect lo soluciona. Empresa líder en España y en Europa, lleva más de 60 años ofreciendo soluciones definitivas, con garantía de hasta 30 años. La salud de su familia y de su hogar se lo agradecerán. Sí, estoy hospedada en Casa Manola. Justa tranquilidad de que estaba buscando. Quería botar unha man. Outra man. Praza Pontevedra, puedo cruzar. Hoy ha sido un día grande. Hoy todo me ha salido bien. Me gusta Café Fortaleza. Y luego dicen que a esta hora no se puede disfrutar de un buen descafeinado. ¡Qué sabor! Cápsulas Fortaleza descafeinado. Disfruta y descansa. Máis de 5.000 persoas sufriron lesións por un accidente de tráfico en Galicia o ano pasado. Boa parte delas por lategazo cervical. Para a súa correcta recuperación, é fundamental que sexa atendido nun hospital acreditado pola Consellería de Sanidade, que ofreza todas as garantías para un correcto tratamento. O Hospital La Rosaleda conta cun completo servicio de rehabilitación e fisioterapia cos mellores profesionais e sen esperas. La Rosaleda,
Hospital de referencia aos 365 días ao ano. 7 noches para reducir. La revolución de Somatoline Cosmetic. Nuevo reductor 7 noches. Reduce ya en 7 noches. Clínicamente probado en el 100% de los casos testados. Es Somatoline Cosmetic. Funciona. Black Excess for Her. Fragrances by Paco Rabanne. ¿Tenéis hambre? Sí. Venga, que en 20 minutos nos hacemos un integral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Para sentirte así no tienes que ser el equipo de natación sincronizada. Solo elige su mismo arroz. Integral e integral con quinoa. Si es SOS, es bueno. Hoy sí es un día grande. Que sí, que hay que desconectar. Ah, y si no lo haces es porque no quieres, ¿eh? Porque con las cápsulas Fortaleza Colombia es bien fácil. Solo tienes que encontrar tu momento para disfrutar de lo bueno. Me gusta Fortaleza. Pues eso, cápsulas Fortaleza Colombia y vive el momento. ¿Crees que no necesitas ayudar a tus huesos? A partir de los 50 años, tus huesos pierden calcio, pudiendo bajar su densidad, siendo una causa de riesgo de fracturas por osteoporosis. Densia con vitamina D contiene 500 miligramos de citrato de calcio de fácil absorción para ayudar a reducir la pérdida de minerales óseos. Densia, el experto en huesos. Danone, coas familias galegas alimentando sorrisos desde 1919. Danone patrocina o Happy Day. Ven, cántanos, canta con nos, queda con nos, y nos juntar a nossa voz. Oh, happy day, todos sabemos. De empezar un programa e recibir a un presentador. Moitísimas grazas. Que luxo. Que luxo. E ahora que fago toda a semana sin vos, e que sos outro de menos, tanto a todos eles como tamén a vostedes. Moitísimas grazas por estar aí. Vamos a arrancar este O Happy Day, un O Happy Day de moitas emocións, un O Happy Day no que se lle gusta a música, se lle gusta o baile, se lle gusta o espectáculo e, sobre todo, se lle gustan as emocións, asegúrolles que este é o seu programa. Queden connosco. Palabrita, un programa no que, como lle decíamos, hai moitos sentimentos. Non me quero acordar da pasada gala, Primeira expulsión do Coro Alameda. Aquí isto foi, bueno, un regueiro de vaguas constante e a cousa é que as emocións van en aumento. Nova gala, nova noite de expulsión, nova noite de criba, ou o que é o mesmo, o xurado volverá a propoñer 3
coros para abandonar este programa, este O Happy Day, e a cousa creo que vai ir increchendo cada vez máis. Hai que ir eliminando coros, isto é un concurso, solo pode ganar un, e solo un se vai poder levar eses 12.000 euros de premio. Un premio ao que vostedes non poden optar, vostedes non participan no Happy Day como concursantes, pero sí que poden participar de dous xeitos diferentes. Un xo coñecen a través das redes sociais, a través do hashtag OHDTVG3, para chegarnos, bueno, pues todo tipo de comentarios acerca desta gala. Todas as súas suxestións serán ben recibidas, e tamén o poden facer físicamente. Poden acudir ao plató de O Happy Day, como se fixo gran parte deste público. Graciñas por acompañarnos. Só teñen que escribirnos a nosa página de Facebook, mándenos unha mensaxe, cantos son, cando queren vir, e nos encantados de buscarlle un oco, de buscarlle a cubillo neste plató. Así, bueno, pues vanlle poder por cara a toda esta xente fantástica, este gran equipo que fai posible este programa. Van poder ver e escoitar os coros en riguroso directo que cantan, vamos, como os anxos, e tamén van poder coñecer o noso xurado, que xa de paso recibimos cun fortísimo aplauso a Ramón Bermejo, a Nasla Xami e Eva Perales. Os nosos membros do xurado, pero, bueno, vou saludar primeiro, por suposto, Nasla Xami, cantante e compositora. Moi boas noites. Boas noites. Ramón Bermejo, profesor de canto e técnica vocal, director do coro da RA. Moi boas noites. Boas noites. E Eva Perales, manager musical, tamén productora e ex-xurado de programas de caché como Operación Triunfo e Factor Xe. Moi boas noites. Boas noites aos tres. Antes de entrar en materia, quero que recordedes, bueno, vos non, que vos xo sabedes, pero igual hai na súa casa algún despistado que non sabe o que nos xogamos nesta noite. Nova noite de expulsión. 3 coros que están na corda frouxa. Tolean as estrelas en noite de tronear, mariñeiro, mariñeiro, na terra temido mar. Queremos o xurado de O Happy Day que estades nomeados para a semana que ven. O xurado de O Happy Day decidiu que o coro Vía 7 ten que estar nomeado. I know I just can't stay here in heaven. O xurado de O Happy Day decidiu que o coro que está salvado sexa Acorde Secreto. Bravo a Vila polo seu traballo e pola deportividade. E veredes, xunto con Vía 7 e xunto con Alecrín de Brión, disputándoos 2 postos para salvarse no Happy Day. Vai ser un programa de altos voos, de moita tensión. Membro do xurado, gustaríame que lle deres pois un pequeno consello a estes 3 coros que hoxe se están xogando as favas aquí no Happy Day. Penso que tedes que darvos conta que este é un concurso de coros que cantan e nos, pois, eso é o que valoramos moito. Que estedes ben afinados, que estedes ben empastados, ao fin e ao cabo, que cantedes ben. Brevemente, Ramón. Sí, bueno, un pouco abundando no que di Nasla, pois fixarse moitísimo nos detalles, non? O sea, quero dicir, unha canción ten un principio, ten un desarrollo, ten un final, ás veces pasan cousas polo medio que ensucian unha boa interpretación, non? Entonces, pois, eses comezos de frase, eses finais de frase, eses comezos de tema, eses finais de tema, o sea, a partir de agora, imos ser un pouco máis rigurosos nese tipo de cousas e vanse valorar bastante. É dicir, que vos deixedes a pel neste escenario e que esta sea a millor actuación de toda a vosa estancia neste programa. Eso son as 2 condicións básicas desta noite. Vos parece ben? Son vos consellos. Show must go on. Facémosche caso. Son vos consellos, seguro que tomarán todos moita nota, como tamén tomaron nota aquí os amigos do coro Coda, que o certo é que pasastes de estar no pelotón, na cola do pelotón, digámoslo así, a ser cabeza de carreira aquí neste O Happy Day, non vir en apenas 2 programas. No primeiro, na primeira gala, foron nomeados polo xurado, propostos para abandonar O Happy Day, e nese segundo programa, pois, sacastes o mellor de vos mesmos e mellor actuación. E creo que hoxe vades con ánimo de volver ser así os reis un pouco da selva do Happy Day, non? Polo que vexo. Bueno, vamos a intentarlo. Se alguén non o pillou con este vídeo, seguro que o collen, xa verás. Nos temos traballado casi todo o musical do Rei León, que fixemos unha adaptación.
bueno, aquí este señor que é o malo da película. O ciclo vital é un dos temas máis representativos, non? É como comeza e como acaba o musical. Home, é un tema moi emocionante, non? Sí, sí, é verdade que sí. É unha cosa así que empeza suave, non? E ten aparte, ao mesmo tempo a cousa está épica, non? Casi como de coro ruso, non? Chama a atención varios aspectos, non só o que é o tema vocal, é algo moi chamativo, non? Quería, en estos 3 minutos que temos, pois intentar plasmar todo ese colorido, toda esa diversión. E ao mesmo tempo ten a cousa esta de darlle un sabor africano real, non? Dende a forma, bueno, todo o coro en swahili, é real. Ese tema ten un plus de esforzo, de exigencia que non ten nada máis. Vaya ovación, ¿eh? Vaya ovación. Como... Non se pode. Gustar o público gustaste, Olalla? O público de aquí, polo menos, gustaste.
Espero que un pouquiño. Si non, foi todo moi selvático, como diríamos Guns N' Roses, foi Welcome to the Jungle totalmente. Sí, aparte moi ben caracterizados. Cal foi o disfraz así que máis traballo vos deu? Porque eran todos moito choio, creo, non? É que podes preguntar a todos de aquí, a todos, e a Ana, que son parte do equipo, que non están aquí no escenario, pero que para poder facer, sabes, todas estas cousas necesitámolos. E non sei, pois o traxe de Scar está feito todo de madeira. Scar, vente para cá, Scar, que te vexan. A ver, se tengo como máis chollo dei. Vente para cá, Scar. Cuidado con él. Scar, que mala cara tes, se é revirado. Era so malo na película e... O Bocata era moi malo. Sería cousa do Bocata. Tamén, me imagino que vos bastante traballo o tema de cantar en suajili, non? O voste de dominar o suajili foi vos moi sinxelo. Sí, a verdade é que o dominamos perfectamente. Pasamos uns días incluso por ali para saber un pouco máis. Ten cuidado, que Eva Perales sabe de todo, sabe de inglés. E o suajili tamén lleva os idiomas, controlaos todos. Eva, non sei de suajili se te pareceu correcto ou non correcto. O suajili quedoulles estupendo. Quedoulle ben, non? Estupendo. E o resto da actuación, como ves? A verdad que pasar dun Frozen a pasar ao Rei León e deixar a este xurado primeiro helado ou xeado, pero non precisamente de emoción, a pasar a facer, creo que un dos musicais máis difíciles de interpretar encima dun escenario. Este bestiario é maravilloso, difícil de facer, pero dificilísimo de poñerse a cantar con el. Pesa moitísimo, comprimen as partes que necesitades ter libres. A verdad que non sei cual é a vosa estrategia, pero esta é, non sei, unha actuación propia dunha final de O Happy Day. Polo tanto, estou encantada de empezar así este programa. Se eu fora algún dos vosos compañeiros, estaría pois un poquinho preocupado, porque empezar desta maneira sinta un precedente. Agradecen tamén os piropos teus, Eva, que non diga que tan mala Eva sempre, porque se vexa que Eva tamén ten corazón, tamén dice cousas boas, claro que sí. E recibide este forte aplauso do noso público, graciñas, claro que sí. Venga, vamos todas. Hoxe é o noso día, señor jurado. Scar, ti non é o rei. Claro. Se aprecian a súa vida, cousas como respirar, andar, xa saben o que teñen que facer. Graciñas! Happy Day! E por segunda semana consecutiva, Vía 7 volve estar na encrucillada. O xurado a semana pasada apreciou os seus progresos, pero non creron que foron suficientes como para pasar a criba. Agora apostan polo rock, a ver se lles vale para librar da expulsión. O xurado de Oh Happy Day decidiu que o coro Vía 7 ten que estar nomeado. Se nos eliminan nesta gala, a ver, inevitablemente imos estar un pouco tristes, tamén algo decepcionados a nosa intervención no programa, pero tamén imos levar esa experiencia, porque é unha gran experiencia participar no Happy Day. Pensamos que a valoración do xurado foi bastante boa, no sentido de que aprezaron as nosas melloras. A evolución desta semana foi notable. Vides moito mellor que a semana pasada, con eso xa temos o punto. Se nos votan que nos inviten ao plató. Sí, realmente creemos que somos a salsa do programa. Imos a darlle unha voltiña a ver que tal nos hai isto que imos presentar, vale? Rock the Night, do grupo Europe dos anos 80. E sabemos que Eva foi bastante puntillosa co tema de inglés. Creo que Eva vai estar contenta con nosa pronunciation. Non nos botedes fora. Ademais, o tema que temos preparado despois de Rock the Night é boísimo. Unha cousa que non ten nada que ver co resto. Top secret. Claro, a cuestión é que estamos, e mentre estemos, a loitar, hai que loitar. O Happy Day, prepárate para unha noite de rock.
voces dos amigos de Vía 7. Vou por aquí polo medio, porque estou reparando no vosso estilismo e a xente tamén gustoulle bastante, Como está hoxe o público, Hoxe non acabamos aquí. A ver se chegamos ao telexornal da mañá que ven, porque hoxe vamos largos. Falaba do voso estilismo, porque foste bastante criticados nas primeiras galas por o voso estilismo, pero hoxe describidme un pouquiño así o voso look así rockero, ti por exemplo. Pois hoxe look rockero total. Temos a moteira, temos a máis heavy de todas, e a damos de todo. Moi ben. Pregúntolle aquí a Hugo, porque, bueno, aquí hai uns cuantos en Vía 7 que sabedes bastante de moda, non? Sodes modelos, podese dicir así. Bueno, modelos. Ti é que... No, foi o que me dixeron, se non despedimos un guionista. Hai un posto de traballo nas túas maus. Ti modelo, e quen máis sodes modelos aquí? Pois aquí miña compañeira Carolina. Tengo o lagarto pintado, vente para acá, arrímate para aquí un momentiño. E quen máis? E despois temos por ali a Lucía. Lucía, ven para aquí, a recepción, ven para aquí. Non sei se alguén máis. Ven para aquí, e quen máis? A ver, hai algunha máis? Non sei. Digo por aquí. A ver, solo vos os tres? Sí. Non hai ni... Ti? Claro, tamén. Vos ven para acá, vos, non sei, vide para acá, digo. Xa que temos modelos, pois é que eu viví un poucos desfiles en directo, non? É como o xurado, pois mira, criticou-vos por o vosso estilismo, que vos parece facendo así? Se nos ensinades un pouquiño a desfilar aquí por o escenario do Happy Day, apetece vos a vos? Sí. O público manda, espera, unha musiquiña, buscade con calma, compañeros de son, algo así que lle pega así algo, non sei, conta que sea algo sexy. Tédelo por aí, ide con calma, non vos quero meter en compromiso, ide preparando, e vos, mira, empezade de atrás mellor, así... Vamos a arrancar o Happy Day Fashion Week. Isto vai ser, vamos, fuera de serie. Pasillino, moi ben, oye, están todos moi preparados. Temos a música aí. Malláchelo, chico. Malláchelo, muchacho. A ver como desfilan estos de Vía 7. Vamos alá. Adiante. Aquí hai chulería, Aquí hai chulería para rato. Moi ben. O rapaz que non pode faltar, Hugo. Maravilla. Pequeños aí, Carolina. Madre de Dios. Madre de Dios. Maravilla. Fuertes aplausos, claro que sí. Fuertes ovación. Pide, chicos, pide para adelante. Para adelante todos. Pide conmigo. Con esta ovación damos por concluida a Happy Day Fashion Week. Non sei se o desfile tamén puntúa aquí no... Eres mala persona. No, porque mala persona, no. Quedou moi ben esto. É xurador. Brevemente, eu vinos genial, a mí encantaron este desfile. A mí foi fantástico. Calquer día desfilas ti, Eva, ou ti, Nasla, cuidado. Igual na seguinte... Que con tacóns son máis patosa que... É mellor así, tipo atraco sale mellor. Que vos pareceu o desfile tamén a actuación? Moi ben, o desfile moi ben, a actuación tamén. A ver, hoxe notouse moitísimo cambio no traballo. Hai moito traballo de empaste atrás, gustounos moito, transmitichedes moitísima enerxía, sacachedes o vosso lado roqueiro, que nos encantou. Entón, eu pola miña parte penso que moi ben, moi bo avance, e iso gústame, parabéns. Sí, un coro modélico, non só polos modelos e as modelos, senón porque realmente viuse unha evolución moi importante. Eso é para nós do fundamental deste programa, non? Ver como van evolucionando os coros, non? O sea, que non se estanquen e que se vexa ese avance. Sí, a evolución no inglés, incluso. Porque xa, non sei se dixestes durum ou xurup. Que decía desa, así? Porque con tanto rock and roll... Duro e xuro non dicía, pero bueno. Que decía? Xurup? Por vos. Non, precisamente non, o coro. Que decía desa? Durum, non? Durum. Valeuche. Sí, que eu teña aquí duda. Durum ou xurup? Entonces, por aclarar. Maravilla. Seguimos aprendendo inglés. Como é para Ramón, o de ser modélico está moi ben, pero o desfile non contaba, vale? Digo, para que teñades en conta. Os tres. Chicos, graciñas. Desfilar todo, nunca mellor dito. O coro Vía 7. Moitas gracias.
Divertidísimo, é super cañeiro. Temos espírito do rock dentro! A min o durum en inglés costoume moitísimo, porque é moi complicado, máis difícil que en galego, moi duro, moita pronunciación, e costoume. Eu ben porque eu estudo inglés, entón, pois non me costou demasiado, ainda que a canción sí que ten frases un pouco así trabalingüeiras, non? Rock now, rock the night, whoa. Seguimos no Happy Day e facémolo con Alecrín de Brión, que, por certo, é a primeira vez que están na corda frouxa, pero non se ven nerviosos, O certo é que aceptaron o veredicto do xurado de bo grao, con moita simpatía, con alegría, e creen que poden seguir neste programa. Apostan por un xénero especial, apostan pola verbena, pero non polo pachangueo, senón pola zarzuela. Vos, Alecrín, estades nomeados para a semana que ven. Julián. Pero bueno, nada, ven. Pero que, non pasaría nada. Es que o ir ali xa foi un premio. Que non todas as corales poden salir seleccionadas da maneira que salimos nosotros. Dice o xurado que somos moi serios. Sí que botamos en falta un pouco, que saíredes un pouco da vosa zona de conforto. Entón, aínda nos queda eso pendente para vervos. Que esperen a que nos vexan con Mantón Post. ¿Dónde vas con Mantón de Manila? ¿Dónde vas con vestido chilé? A verbena da Paloma a levamos de maravilla. Bueno, hai que matizar ainda moito. Baixa, sube, piano. Eso o tenemos que ir controlando pouco a pouco, porque vamos a intentalo por encima de todo. Conquistar os xurados, está clarísimo. Malo será que non lles guste, porque arrasan todos lados, non lles vai gustar a eles. Con chulería vamos a defender moi ben, se non saberedes. O non só levamos. Entonces, isto é unha cousa que ven por demais. Bueno, a ver, o aceptaríamos, claro, que non tiñamos máis remedio. Home, mellor, canto máis avances, pois mira, mellor. Non, eso a quen llamar un dulce. É un dulce tras outro, pois mira, sería maravilloso. Pero bueno, así vamos. ¿Dónde vas con Mantón de Manila? ¿Dónde vas con vestido chiné? A lucirme y a ver la verbena y a meterme en la cama después. Y cuando tanto te lo supliqué, porque voy a gastarme cosita lo que me has hecho tú. Y en ese chico tan guapo, con quien luego la vais a correr. Un sujeto que tiene vergüenza, un dolorido que hay que tener. Y si a mí no me diese la gana de que fuera del brazo con él, te voy a regalar. Toma, churrito, mi niña, toma. Y no seas el no seas el que me vas a matar. Por ser la Virgen de la Paloma, un Mantón de la China, un Mantón de la China, me vas a regalar. Te voy a regalar. El regalo si no es broma. Y llévame en Berlín, y llévame en Berlín al casa, a pasear, venga, el regalo se me te toma y queda ese ti. Me vas a follar y me sale ese ti.
hai chulería, Aquí hai chulería, chulapos e chulapas. Hai chulería, torero, incluso se escoita por aí. Gustoume. Vente para acá, amigo. Vente para acá. Algo que non... Queres quedar aí? Home, somos da mesma altura, sí. Bueno, como vos queda aí ti no alto, non hai problema ningún. Con isto eu non sei por que non falites o primeiro programa. Chamar, no DNI pon José. Pero a ti chamar como te chama? José. Ahora non me veñas engañando. Ese é o motivo que me puxeron algúns amigos de aquí que... Pero como? Por os pasillos eu non escoitei, José. Pero como escoitaches? Como dixo? Viña que usted. Pavarotti. Temos ao Pavarotti de Ferrol e eu sin saberlo aquí. Circunstancias que surcen na vida. Home, imitar algo, imitadrevos. Así o que é no... No Relleniño, polo menos. No Pavarotti, claro, aquí no... No Relleniño, polo menos. É que aparte de gustar yo vou comer, a todos en xeral, porque, bueno, eu ali naquele camerino vin cousas que non vin neste mundo. Non descubres que a ver se nos van a eliminar. Por eso... No, eso incluso hasta pode sumar puntos polo xurado. Vou dicir logo por qué. Este home é prácticamente o embaixador do licor de guindas dos Alecrín de... Verdade ou mentira? E se non pode dar testimonio unha das nosas compañeiras de redacción, non a pobriña, que non bebe alcohol nunca, é unha rapaza guiada, pero cando engachache tipo la beira non tuvo outra. Non tuvo máis remedio que ir a tomar. Tuvo que probar o licor de guindas. Estaba enferma, dicía ela, pero... No, ao principio non lle gustaba demasiado, pero logo, co segundo trago, xe parece que lle foi collendo. A que sí, engancho o licor de guindas ese. Engancha. Pois oiches ao xurado igual, para así captar a súa benevolencia, digámoslo así, igual xera ben así, invitarlo logo un chupitiño. Si o queren agora tamén, logo baixamos, o chupitiño, mellor logo ao final. Eu logo paso polo caminho outra vez, vale? A tomarle outro. Gracias, José, un artista. O Pavarotti de Alecrín de Brión, o Pavarotti de Ferrol, membros do xurado. Gusta vos a verbena, vos? Sí. Bueno, eu creo que con esta interpretación maravillosa da verbena da Paloma acabou esa solemnidade dos dous primeiros programas, non? Enchestes de cravos este escenario de alegría. Houbo algún problemiña pequeno por aí co tempo en algún momento, pero eso quedou resolto con ese final espectacular, cheo de gracia e de cariño. Enhoraboa, de verdade. Confírmase que a presión de estar nomeado é boa. É boa porque pon as pilas, os coros. Hoxe vimos o millor Alecrín de Brión, porque ese Alecrín que disfruta e fai disfrutar. Mirade, unha cousa que non quería contar, pero eu en Madrid teño a casa xusto, sou veciña da Virxen da Paloma. E todos os días 15 de agosto celebran esta festa tan tradicional madrileña e inches a casa de chulapos e chulapas. Isto que aquí parece un pouco de comedia é aínda verdad, é así. As mulleres son moi chulas e os homes quedanse así un pouquiño para baixo. Pero creo que hai un carácter galego de muller galega que se fixe un mix ca madrileña que deu unha gracia especial a esta canción. Eu vos agradezco moitísimo o do licor de guindas. Claro que sí, fortísimo aplauso. Visto de verbena madrileña, pero tamén a de aquí, tamén son de verbenas de aquí, de outros países. Graciñas, Alecrín de Brión, moitas gracias. Adiante. Moi amable. Sí, señor. Non pego polo, pego a camisa, termina. Sí, podes vela, sacamos o pañuelo e podes ver, Mira por debaixo. Mais, non me enseño máis, verdad? Non máis que camisa, vale. Os fixemos nós, as mulleres. As mulleres fixemos o noso e o de outras e así. Un montón de la chinana, chinana, chinana. Un montón de la chinana. Happy Day. Se lle digo que as nosas seguintes protagonistas son un trío feminino e que se grava na cama, igual se me alteran, pero tranquilos, non se me asusten que seguimos falando de música, en concreto de tres mozas do coro Encaixe, as que lle gusta facer versións moi persoais, digámoslo así, de temas de éxito. Chámanse De Vacas. Hi, I'm Pinta. Hi, I'm Morena. Hi, I'm Marella. Hello. Hi, how are you? Na gente saro engancho inchocha. Inés falla eu, ademais de estar no coro Encaixe, temos un trío vocal e o que facemos basicamente é versionar temas que consideramos que o mellor foron maltratados de alguna maneira. Pagana style, sexy lady, oh, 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 oh.
O Gangnam Style versionámoslo precisamente porque pensamos que un deses temas que suelen triunfar e suelen ser criticados de alguma maneira. A cuestión que o tema é bonito, só que había que descubrirlo de alguma maneira. O nome de Vacas ven de intentar encontrar algo que nos... De chamarnos pinta amarela e morena. Sí, claro. Empezamos porque cada unha tiña o pelo dunha cor, non? Para empezar. É moi profundo. A canción que imos interpretar esta semana é Máis que nada. A versión de Máis que nada é unha versión dun tema brasileiro que nos gusta a prácticamente todo o grupo a música brasileira, entón queríamos meter un tema upa, upa, upa. Eu creo que vai funcionar, esperemos. Mais que nada, sai da minha frente que eu quero passar. Pois o samba está animado e o que quero é sambar. E este samba que é misto de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, um samba como este é tão legal. Você não vai querer que eu chegue no final. Sai da minha frente que eu quero passar, pois o samba está animado e o que eu quero é sambar. E este samba que é misto de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, um samba como este é tão legal. Você não vai querer que eu chegue no final. Ai, se eu te pego certinho. Grande para Encaixe, esa conexión Galicia-Brasil, moi interesante. Que veñan para acá, tírame, moza. Bolas tres. Porque mira que Galicia ten vacas, o país do millón de vacas que dicía aí Manolo Rivas, pero que canten tan ben como a vos, cuidado, xa menos, o que víamos no vídeo. E en coreano, aparte. En perfecto coreano. Ou tailandés, non o temos moi claro. Non botes por fora moito con dos idiomas, está aí a Perales que vos pon a línea, non botar moito por fora. Bueno, como xorde eso de vacas? Pois porque nos gustan as vacas fundamentalmente. Gustamos as vacas? Sí, ese é o principal. Ben, encantou o tema dos nomes in English, pareceume fantástico. Podelo repetir? Bueno, tienes amarela seguro, non? Sí, amarela.
Rubia con más vacas, efectivamente, moi ben. Morela. Morela. And you? Hi, I'm Morena. A morena, moi ben. Pinta. E a pintiña. I'm Pinta. As tres. É como se vos deu así por os nombres tamén das vacas, por a cor de pelo, non? Explicabades no... Bueno, sí, en principio, antes ele era máis Pinta, pero sí, iba por aí. Viñeches tamén, non? Sí. Está ben. E o tema de gravarse así na cama con miradas así anxelicais e tal, así un pouco Spice Girls, eso de... Porque os cas vacas moito non ten que ver, non sei como... O Spice Girl era... As ataches. Unha referencia vosa da... Eso foi o que nos uniu dende sempre, as Spice Girls. As Spice Girls. E dai toda a nosa trayectoria musical. Maravilloso. Novos hits, temos xa en carteira? Estamos traballando. Non podemos adiantar nada, entonces, non? Non podemos adiantar, pero estamos traballando, eh? Bueno, maravilla. Esperaremos por de vacas siguen facendo como las din, pero bueno, seguiremos escoitando como coro en Caixa. Que os pareceu esta media samba, media bossa nova? Membros do xurado. Moi ben, o arranxo é moi bonito, soaba moi empastadiño, como falamos antes, a pesar do baile, pois houbo empaste e houbo afinación e iso agradecese. Tamén agradecemos que saíredes un pouquiño desa zona de conforto que falábamos a semana pasada, non repetirse sempre, ir na mesma liña e darnos outras paisaxes vosas que tamén queremos ver. Pola miña parte, bastante ben. Tira. Necesito licor de guindas, que mo trae o me. Esto pérdese, non sei, esto pérdese. Eu creo que sonou super empastado, moi ben, a min gustoume moito o dúo solista tamén. E gustoume moito o arranxo de Manuel. Creo que foi para min, para o meu gusto, un dos mellores arranxos que se escoitaron por aquí. E nada, creo que o vestiario tamén está un pouco na vosa línea así de simplificarse un pouco, pero gustoume moito. Sinto que me falta chegar ás vosas esencias. Hai como un interruptus. Sí, estou moi de acordo. A min pásame tamén eso. Noto, hai como unha especie de barreira, non? Notade vos? Pouco de... Bueno. Sí, eu tamén o noto eso. Teño que decir que sin eso estou de acordo, pero si noto como unha certa que non tampouco é difícil de explicarlo, pero eso tamén o noto. Quizás é unha distancia, o mellor. Pero non noto esa fusión empática tamén. É filosófico total. Totalmente. É por variar un pouco, pero é filosófico. Pero é importante a conexión. Eu non concordo, pero non imos discutir. Está ben que non concordo. Está ben. Por aquí de acabar o programa, pero as discusións filosóficas parecen moi interesantes. Retomámoslo logo, parece vos? Sí, despedimos con un forte aplauso a Encaixe, parece vos. Graciña. No próximo imos abrazar o xurado moito, darlle moitos bicos. Vamos a intentar cantar moi perto do público. Así que se note un sudor e todo. Achegadevos a pantalla con nós. Máis xuntiños. Pero estamos super contentos, porque nos mola moito sambar e o facemos moi ben, moi ben. É Facebook, o Hotmail, a rádio comercial. Mas passámos bastante ben, Vamos a seguir a festa. Samba. Aí se eu te pego, sardinha. Nos vamos. O terceiro dos coros que hoxe se enfronta a expulsión é o Obradoiro Vocal a Vila. É a primeira vez que pasan por este trance, a ver se os nervios non lle xogan unha mala pasada, do que sí están seguros de que queren sacar ese animal que levan dentro. E van facer sin base musical. O xurado de O Happy Day decidiu que o coro que está salvado sexa acorde secreto. Os estar nomeados, bueno, pues, o que che vai obligar é pues, a traballar o doble, facer un poquinho de caso ao xurado. Ten un son que a min gústame, pero sí, parte interpretativa tiña un pouco de azúcar de máis. Eu penso que as valoracións que nos aportou o xurado, porque realmente son aportacións ao coro, van nos facer máis fortes. Este tema é un conxunto de cantos dunha tribu que está no noroeste do Brasil, no Amazonas, subindo a dereita.
queremos probar con algo tribal, con algo que realmente saia do molde do que se levou ata agora ao programa. En xeral, non só por parte nosa. Facer o indio, basicamente. Basicamente. Hombre, a primeira sorpresa foi intentar ir desnudos, pero descartámoslo. De feito, estamos simulando o ruido dos animais na selva e estamos entre a vegetación un pouco, sacar o animal que temos dentro. Estamos nun concurso e temos que recoller todo o que nos digan para poder adaptarnos e poder chegar á final. Queremos chegar ao premio, claro, como todo mundo. E vamos a traballar o 100% hasta donde cheguemos. Accio parare agli hosire, yuenere capora yosire. Accio yuenere yosire, accio yuenere yosire, accio parare a yosire, accio parare a yosire, accio parare a yosire, yuenere capora yosire, accio parare a yosire, accio parare a yosire. Faccio parare Yossire, yuenere capora Yossire, faccio yuenere Yossire, faccio yuenere Yossire, faccio yuenere Yossire, faccio yuenere Yossire, faccio parare Yossire, faccio parare Yossire, faccio parare Yossire, yuenere capora Yossire, faccio yuenere Yossire, faccio yuenere Yossire, faccio yuenere Yossire. Camarera di te, guarite, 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 io iremo guarite, aham, aham, aham. Guarite, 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 io iremo guarite, aham, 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 aham. Perdón, non vos quero pisar. Que va descalciños todos. Esa atmosfera selvática. Vente para acá, Tilde. Ti misma, Tilde. Como vos inspirastes aí para recrear efectivamente esta atmosfera selvática así tan nativa? Pois intentando imitar os sonidos da selva amazónica, claro. Bueno, hai que dicir unha cousa, dixémolo ao comezo, pero tamén o repetimos agora. Non houbo ninguna base musical. Todo o que escoitaron foi
producto das vosas gorxas, da vosa boca, da vosa capacidade vocal, digámoslo así, non? Sí. Imagino que foi, non sei se foi complicado, a mí parece... No, a ver, é traballo de obradoiro. Traballo de obradoiro. Claro. Logo é mérito aquí do maestro, entonces, non? De todos, bueno, claro, ele é o mestre, pero é obradoiro puro. De todos. O de estar todo o rato de xeonllos, que tal o levastes? Ben, sodes sufridos. Sí, claro, somos novos. Son novos, están como chavales, vamos, están pa outra. Membros do xurado, que vos pareceu estes cantos nativos? Ben. Eu teño que decir, e digo coa boca chea, pero encantoume, de verdade. É unha canción arriscadísima, as voces estaban super afinadas, super coordinadas, e estabades completamente metidos no papel, realmente. A min transportáchedesme. Gustoume moitísimo, de verdade. Digo con moitísima sinceridade. Parabéns, de verdade. Sí, sí. No, a ver, este é un estilo complicado, o sea, meterse de repente a facer cantos da Amazonía, pois, claro, teñen unha forma de cantar que provén directamente da selva, non? O sea, eles o que cantan ven directamente da selva, o sea, eles intentan fundir o seu canto cos sons da selva, non? E aquí, pois, reproduciuse un pouco esa parte de selva, realmente. De verdad, moi ben, o sea, sei que non é fácil porque hai que xogar coas cores das voces, fixestes un traballo moi bo a ese nivel, parabéns, de verdad, moi ben, sí, señor. Que te inspirou a ti, Eva? Que estades nomeados, por tanto, vos xogades moitísimo esta noite. Esos paus de chuvia que hai por aí non levarán dardos envelenados, non? Para cambiar opinións dos xurados. Seguro, eh? Creo que non, non. Pasou detección de metal. Non foi falta soplar con dar, xa. Ah, xa. Veñen guerreros, veñen, ostras, veñen guerreros. Bueno, non vos columpiades moito, levadevos ben. Rematamos, xurado, sí, damos un forte aplauso, deixamos que se vayan a descansar os amigos do Obradoiro Vocal. A Vila, moitísimas grazas. Moitas grazas. Graciñas. Pacho pararé, allí os iré. Nos seguimos a cantar que o noso. Como saben, as Sisters son un coro eminentemente de música negra, pero tamén se atreven e tamén tocan outros paus. Oxe, por exemplo, atrévense co pop, van vir cun clásico de Los Tamara, pero hai algunha delas que arrisca algo máis, que se lle dá incluso ata polo jazz. Eu son Ángeles, ela é Carmen, somos as directoras das Sisters in the House. Ademais deste coro, pois, colaboramos noutros proxectos xuntas, como, por exemplo, o cuarteto vocal Ellas. Ellas consiste nun cuarteto vocal sin que este sostenido por ningún instrumento, nin nada rítmico. Si unhas de nos equivócase, pois todo vai un pouco atrás, todo un pouco arriscado nese sentido. Temos un repertorio variado, a verdade. A idea nun principio era máis estándares de jazz e temas de soul, pero co tempo derivamos e fixemos incursións noutros estilos, como incluso en temas pois tradicionais, non, da música galega. Eu teño que compaxinar moitas cousas. Ela tamén ten clases, eu tamén dou clases, eu teño un fillo, estou casada. Trátase de aproveitar o pouco que tes, aproveitalo ben. O tema que imos interpretar esta semana, Santiago Boi, en realidad nos pasámoslo a galego, a Santiago Boi, bueno, un tema dos Tamara, ten moito corazón, bueno, a min gustoume especialmente, nada, como que fago o que quero, madre. Pois monteino, a elas encantoulles e adiante con isto. Xa ben, Ángeles e Carmen, estades en todas,
Sisters in the House, en Illas. Como vos metestes nesta aventura do jazz? Un xénero moi complicado, por outra parte. Sí, a mí particularmente o jazz, o sea, a razón pola que máis me gusta é por toda a parte de improvisación que ten a liberdade, non? Que cando cantas jazz, pois podes improvisar, podes cambiar melodías, non sei. Que cantan, pero que tamén fan a parte instrumental. Facedes tamén todos os instrumentos, non? Efectivamente. Con Illas imos a capela, non levamos instrumentos, cada unha somos 4, cada unha das rapaces facemos distintos tonos, e incluso, bueno, pois arriscamos así, facemos trociños de eso, tipo de boxing. Eu fago unha trompeta a veces tamén. Hai que darse a todo. Igual no outro programa pido que fagas un poquinho o da trompeta. Sodes atrevidas as Sisters. Ocupas que eres o teu sitio, vannos deleitar Sisters in the House cun clásico do pop dos 60, un clásico dos Tamara, nada máis e nada menos que a Santiago Bou. Sisters in the House. Subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. Vou subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago vou, a Santiago vou, a Santiago vou. A Santiago vou lixeiriño camiñando, e con meu paragüiñas por si a choiva me vai mollando. A Santiago vou lixeiriño suspirando pola miña Carmela que con Compostela me está esperando. Vou subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago vou, a Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. A Santiago vou, a Santiago vou, camiña Carmela en Compostela. Fica o subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago vou lixeiriño camiñando, e con meu paragüiñas por si a choiva me vai mollando. A Santiago vou lixeiriño suspirando pola miña Carmela que en Compostela me está esperando. Vou subindo montañas, cruzando vales, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago vou, a Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. A Santiago vou, a Santiago vou, camiña Carmela en Compostela. Fica o amor. Santiago veñen da Coruña, Sisters in the House. Ángel, xa te aproveito. Sí, no, porque vinte aí con moito flow aí, moi MC. Hai que darse a todos, xa te dixo. E o beatbox tamén lle dabas, non? A ver, como facías ese trocho? Non, eso é Carmen. Eso é a directora. Porque aquí xa temos aquí unha rapera aí, unha MC aí tal. O tema do beatbox aí co de Illas, vaya. Pero estou empezando, Humilde. Hai marxe de mellora, pero as Sisters pegan ya todo. Membros do xurado, que vos pareceu este Santiago Bou? Bueno, a min as Sisters gustanme máis en outros registros. Quero dicir, este arranxo deste maravilloso tema dos Tamara está ben,
pero bueno, non é do que máis me gusta das sisters. Unha cousa que se notaba era que había en algún momento que os acentos estaban un pouco condicionados pola coreografía que escollestes, e en esas partes quizáis gustábame menos a cousa. Houve momentos despois moi brillantes, non? Pero, bueno, ao principio así unhas dúbidas de afinación. Quero dicir, para min non foi a mellor actuación das sisters. Ainda así valoro o arranxo e pareceme que está moi ben, pero bueno, é unha cuestión personal. Nasla. Bueno, a min gustoume, parabéns. Saíchedes un pouquiño da zona de conforto que falábamos a semana pasada, e a min gustame que a xente se arrisque. Botei máis de menos máis desparrame, por decirlo así, o que chegou ao final, que era como a guinda, non? Do pastel, que eso gustoume. A verdade é que fochedelo gardando ao final, botei no de menos un pouquiño antes, pero a verdade é que foi arriscado, visto dende outro punto de mira, e eso gustoume. Eu estou aí que sí. Hai de todo, ok? Eso é o resumen da vosa actuación. Hai cousas moi boas e cousas que se poden mellorar. Eu teño a sensación de que aquí hai unhas voces impresionantes e que ainda non as podemos escoitar. Non sei se son por un tema de que, bueno, plantexamos os temas pensando no coro. E sempre sodes... Pero está ben. Está ben, pero eu vou meter un pouco... iso. Sí, eu xa sei, pero ti e eu somos diferentes. O que quero decir é que sinto que eso, que así como noutros coros hai voces que a veces les decimos, oye, por que non o pos no coro e non de solista? Aquí hai capacidade para moitas solistas. Eso é unha sensación moi boa que teño. Tamén me pasa como lle pasa a miña compañeira. Ai, cando deixades as maniñas e vos deixades soltar o corpo, é outra enerxía. Así que dalle un pouquiño máis de voltas ao tema. Gústame que xoguedes. Xa sei que sodes super aquelo de... pero... estructuradas. Si non, agora cando fan, en que programa va a facer? No, se fan, por suposto, aquí no escenario. Don Happy Day, un forte aplauso para Sisters in the House. Gracias, moi amables. Sí, arriscando, e a verdade é que temos moito traballo, sabedes, detrás, incluso cas conchas que levamos todas, que é un traballo feito a man, que levou o seu tempo. Bueno, a verdade é que estamos contentas co que dixo o xurado, ca actuación, e nos vimos a pasalo ben, porque somos unha familia, e vimos a disfrutar e punto. Pois era unha vez unha moza que se chamaba Alba e que lle encantaba cantar. Era da Coruña e o certo é que disfrutaba de cada ensaio e de cada actuación que compartía cos seus compañeiros do Acorde Secreto. Ademais, era bastante mellor contacontos que a min. Vexan. Hola, que tal? Como estades? Pois eu son o Duende Tristán. Sí, estou aquí para presentar a unha rapaza. Chámase Alba. We could have had it all, rolling in the deep. A ver, a verdade é que é unha rapaza que lle gusta moito cantar, non? Está nun coro moi chulo que se chama El Acorde Secreto. Alba é unha rapaza moi polifacética. Sí, a verdade é que fai un montón de cousas. É monitora de tempo libre e dá un montón de clases. Tamén colabora co portal vivecoruña.com e tamén clase de baile moderno. E despois dá inglés tamén. Yellow. E por se todo iso fose pouco, aínda atopa tempo para contar contos. Sí, e ademais contaos. Había unha vez un coro de nome El Acorde Secreto, ao que seleccionaron nun programa para cantar en directo. Cando os do Happy Day os escoitaron cantar Xogo de Tronos, quedaron prendadiños no momento. Aquilo foi unha fantástica experiencia para El Acorde Secreto, que dende aquel entón enchen de ledicia os corazones de actuación en actuación. Ai, que ben, que bonito, que emoción. Eu penso que o Acorde Secreto vai gañar o Happy Day. E como non o vas creer? Se ti es cousa miña. Bueno, ben sabe que de contacontos vale moito máis ela que a min, non ten punto de comparación, Alba? Onde che quedou aí o compañeiro?
Pois deixeno na casa porque me dá moitos problemas. Descansou. Contrólame moitísimo e tal, e mira con que ligo, con que non, entonces dixen, bueno, quedas na casa e punto. Quedou por aí tomando algo por a Coruña. Como se chama o moniquereque? Como era? Tristán. Tristán. Claro, galego, celta de toda a vida. No, Tristán para segundo Deportivo gustaballe moito Coruña, a verdad? Sí, sobre todo polas noites gustaballe moito Coruña, Tristán. Ten razón, bueno, E conta... tamén era unha esponxa, non? Din. Ai, bueno, xa Como moito... meu. Oi, cuidado, aí xa moito faltar, Aí xa moito faltar, estamos xa meténdose en fonduras. Vamos a falar do tema que tedes agora que aquí que defender. Cal ven sendo? Price tag. Price tag. Etiqueta chamas eso, non? Sí. O título da canción significa eso. Vaite colocando, porque vos saberte que sodes un coro o acorde secreto, sin moitas etiquetas. Empezaron con Queen na primeira gala, na segunda atreveronse co swing e agora un tema máis moderno, Jessie J, Price Tag, son el acorde secreto. Ola, esta canción que están vostedes a escoitar fala de money, fala de cartos, fala de diñeiro. E nós non estamos aquí por iso. Nós estamos aquí esta noite porque nos gusta cantar e porque nos gusta compartir todas as emocións e toda esa paixón que levamos dentro. Señoras e señores, con todos vostedes, el acorde secreto. Like everybody's got a price. I wanna hold you sleep at night. When the sound comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got your shades on your eyes and you feel so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we're playing with love tonight. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna have world dance. Forget about price tag. Ain't about that, ain't about that, yeah. Bobby, wanna have world dance. Forget about price tag. We need to take it back in time. With music matters all your night. And it was a long promise and pity your hopes. I'm mighty only getting tired. Why is everybody so lost? Money can't buy us happiness. Got me all blown down and enjoy right now. Guarantee when we're feeling all right. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we're playing with love tonight. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna have fun there. Forget about the price tag. Ain't about that, ain't about that, yeah. Bobby, wanna have fun there. Forget about the price tag. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about that, ain't about that, yeah. Bobby, wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about that, ain't about that, yeah. Bobby, wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about that, ain't about that, yeah. Bobby, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Un aplauso para el acorde secreto. El acorde secreto de La Coruña. Gracias, chicos. Moitísimas grazas. Membros do xurado. Derradeira actuación desta noite, que vos pareceu este price tag? Decía Graham Greene que o que non se ve pódese ignorar. Cando facedes unha canción desta forma, a xente non pode dicir non, que a base musical axudou ao grupo, porque isto é el algodón non gaña. Estades, creo, apostando moi fuerte. Gústame, pero tamén asústame.
A verdade é que antes falei dun arranxo que me gustou, este encantoume tamén. Gustoume moito a progresión tamén da enerxía, non? Sí que notei algunhas cousiñas de afinación aí ao principio, non? Pero foi crecendo en enerxía e valoro moitísimo que se fagan cousas a capela e que os coros sonen a coro, que é o que ten que ser, non? Entonces, noraboa, moi ben. Brevemente, Natla. Pois suscribo basicamente porque evidentemente cando hai unha base que che fai toda a parte rítmica o arranxo ten que ser concebido de outro xeito completamente. Si a línea de baixos sonou espectacular, moi ben, sostiveron o tema excelentemente, eso facilita moitísimo o labor do resto, non? Claro que sí. Perfecto, pues pedimos un forte aplauso. El acorde secreto. Gracias, chicos. Muy amables. Gracias. Bueno, petámoslo moitísimo. Estamos super contentos. Aquí se ven a xogar. Hoxe foi unha noite estupenda. Non sabemos que vai pasar, pero nós estamos a tope! A tope! Happy day! Membro do xurado, chega a hora da verdade. Ui, que mala cara tes, Eva. Tes máis mala cara así que de costumbre. Que che pasa, entonces? Que tes? Non che escoitei nada. Como non veres algo máis? A ver. Como? Teño que facer un pisín. Vai, tes que ir ao baño, non? É o momento de nomear, pero tú curiosamente tes que ir ao baño. Bueno, non pasa nada, está ben. Bueno, pois mira, xa aproveitamos todo. E de paso que ides deliberar, tomades o vosso tempo, membros do xurado, podemos levantar. Que Eva vai a darse un alivio. Un aplausiño para eles, claro que sí. Que teñen que tomar unha decisión moi complexa, moi difícil. Hoxe, novo eliminado, nova mellor actuación da noite e nova criba. Veremos o que decide o xurado. Para que vostedes vayan facendo xa as súas cábalas, imoslle recordar todas e cada unha das actuacións desta noite. Xa teñen claro os seus favoritos, xa fixeron así unha pequena quiniela, unha pequena cábala do que pode pasar a continuación neste O Happy Day. Membros do xurado, é a vosa quenda. Quen credes que foi a mellor canción esta noite? Bueno, vou comezar dicindo que esta noite é unha noite de decisións moi difíciles. Sen embargo, a decisión da mellor canción foi unha decisión, creo que por unanimidade, e polo seu risco, escollendo a canción, pola súa interpretación, o xurado de O Happy Day decidiu que a mellor canción da noite foi a de... Amila. De estar sinalados a ser propostos como mellor canción do día. Paraboa. Paraboa.
en casa. Un abrazo a los que están en casa. Aso parare, io seré. Bueno, e agora a cousa está entre Ferrol e Pontevedra. Os de Vía 7 xa teñen experiencia de pasar un destes trances. Os de Alecrín debutan neste caro cruz, nesta morte súbita. Membros do xurado, toda esa palabra. Creo que che toca a ti, Eva. Sí. A ver. Aínda que na miña taza de tomiño pon que teño apetito para a destrucción, o feito é que eu son manager. Os managers dedicámonos a salvar todas as noites os artistas que baixan dun escenario e que saben que algo non vai ben. Ese é o noso traballo, que nunca no seu camiño perdan a enerxía, perdan a ilusión. E hoxe son eu a que teño que parar un grupo. Pero pensando en positivo, que é unha cousa que me gusta facer desde que son nai, tedes que saber que por aquí van a pasar todos menos un, vale? Sodes especiales, pero solo neste momento. E outra cousa é que a vosa vida artística deu un paso de xigante. Xa non sodes os que chegaron. Isto vai a axudar o grupo, a axudar o coro. A expulsión de hoxe é unha triste despedida, pero é el inicio de unha gran amistad. Da amistad co público, que non tiña moito público, non sabía que vos erades vos. Por lo tanto, vámonos quedar con que esa expulsión é un ata logo, non? Ata outro escenario. E quedadevos co millor, porque o que vou decir non ten mira positiva. O coro de O Happy Day decidiu, con moita discusión que me fixo un dolor de cabeza impresionante, por certo, que esta noite o coro expulsado é Vía 7. Momento difícil. Aplauso para Vía 7, claro que sí. Maraboa, Alecrín do Río. Maraboa. Maraboa. Queden aquí un momentiño, queda aquí un momentiño. Ao final quedamos. Non quero quedarme solo aquí cos amigos de Vía 7 expulsados, ao final. Por iso contabades, se non o contabades. Baraxábamos todo tipo de posibilidades, ímonos moi contentos aínda aún así para casa por toda a experiencia e nada, a seguir medrando e a seguir mellorando. Bueno, quedoume tamén co positivo que dicía Eva e co vosso positivismo. Pero non choredes, tomamos a Santa Ledicia. Quero destacar deste coro que, bueno, a verdade que hai un movimento, eso respírase, tense que notar a través da cámara e nas súas casas tamén, pero que especialmente Vía 7 sempre fostes deste sempre un plus, tanto fora do plató como tamén na grada. Sempre aplaudistes como que máis a compañeiros seus, precisamente a Alecrín, ou neste caso tamén a Vila, co que estaban xogando cara a cara a permanencia, e fostes un exemplo de comportamento e un exemplo de compañeirismo. Así que moitísimas grazas, formaredes parte sempre da familia do Happy Day, e este aplauso é para vos. Moitas grazas. E recordamos con alegría os mellores momentos de Vía 7 neste O Happy Day. Somos un coro moi novo e dixemos, pois hai que meterse na tele para dar un salto. Ben queridos aspirantes, xa formades parte do Happy Day.
A verdade é que o noso coro tiña moitas expectativas con isto de entrar no programa, estaban moi entusiasmados. Estás lonxe de mí, pensa que coa túa ausencia non podo vivir. O coro, aparte de ser unha actividade musical, eu creo que é unha actividade moi boa para reunirnos cos amigos. Non imos parar, me refiro en la que abandonemos o programa, seguro que nos escoitades por aí. Imos pisar forte, vamos. Isto, o importante é o camiño, non é o resultado. Xa o viron, aquí a Ledicia vai por barrios, a Cruz tocoulle neste caso a Vía 7, a Cara Alecrín, seguides unha semana máis conosco, pero que nadie se despiste, que nadie se relaxe, porque chega o momento da criba. E están 5 coros no bombo, e só 2 se van salvar. Vemos do xurado, creo que che toca a ti, Nasla. Eu quero falar con Encaixe. Encaixe, que é un coro limpo, de liñas limpas, sobrias e elegante. Saichedes un poquinho da zona de conforto e despois de todo o que vimos, a decisión que tomamos o xurado de O Happy Day esta noite é que o coro Encaixe estea nomeado para a semana que ven. Coro Encaixe, un aplausiño para eles, que se enfrontarán por primeira vez a ese trance, a loitar pola súa permanencia neste escenario, no plató de O Happy Day. Seguimos, a criba sigue, 4 coros, 2 sálvanse, 2 serán finalmente nomeados. Eva. Sisters in the House. Xa vos comentei o que penso, os meus compañeiros e eu creemos que tedes un gran potencial, que tedes esas tabuas que vos permiten estar aquí sen estar nomeadas todavía, quizás ese sexa o camiño, non? Ir dando esos pasiños, variando o repertorio, ou non, ou quizás o que hai que facer é tirar un pouquiño máis da enerxía, sacar esa forza de mulleres encima do escenario. E a resposta á pregunta de si hoxe estades ou non nomeadas responde exactamente a esa petición que fixen ao principio. Ten que ser a millor actuación da etapa deste programa. Tedes que haber actuado como nunca. O coro de O Happy Day decidiu que Sisters in the House está nomeada. Outro coro que tamén terá que pasar por ese trance, loitar pola súa supervivencia no Happy Day. Cada vez as cousas están moi máis complicadas. Estou facendo aquí cálculos e creo que nos quedan 3 coros, 2 salvaranse, un será nomeado. Turno para Nasla Xami. Eu quero falar con Coda. Bueno, xa o dixemos moitas veces a que eu vos ven a presión. Hoxe foi a verdade, moi sorprendente. Como falaba Eva antes, non sei que estrategia levades, porque déchedenos moito. Entón, a ver como vides para o seguinte programa. Despois, de deliberar, o xurado de O Happy Day decidiu que Coda esta noite este salvado. Para Coda, Noraboa e Libra pasan a criba, pero entre Alecrín e entre Acorde só pode haber un coro que se salve. Non se movan, nin vostedes tampouco. Vos tampouco queda un momento de tensión definitiva. Quietiños aí. Seguimos ca criba, acabou o tempo. Ramón Bermejo, a decisión está na túa man. Pois sí, a ver, como
como dixen ao principio, esta foi unha noite de decisións moi difíciles, moi complicadas. O nivel cada vez está máis alto, todos os coros están dando todo, e hoxe tivemos un momentazo coa zarzuela que trouxestes, con ese maravilloso ramillete de cravos que me levaría para casa directamente, vamos. E o Acorde Secreto fixo un temazo aí con unha interpretación a capela para quitarse o sombreiro, ese sombreiro que levades aí. Sen embargo, pois os dous coros tiveron tamén os seus momentos así de dúbida, ¿no? Pero bueno, dito isto, o xurado de O Happy Day decidiu que o coro que se salva para a semana que ven sexa Acorde Secreto. Bravo, Acorde. Noraboa, pasades a criba, seguides connosco, Alecrín. Volveu tocar cruz, pero bueno, vésemos animadas, non? Animadísimas, estamos moi contentos de estar aquí, estamos pasando estupendamente, nos alegramos moito de que eles se salvaran, moitísimo, de verdad. Pero que maravilla facer un programa así con xente tan boa e con tantos sorrisos, é un auténtico luxo, un auténtico prazer, e como sempre lles digo, como somos un programa happy, temos que marchar con o noso mellor sorriso. Bicos mil, graciñas. Accio parare agli osire, io ne caporaggio sire. Accio giuenere, giosire, accio giuenere, giosire, Faccio parare agli ossire, faccio parare agli ossire, faccio parare agli ossire, giuvenere capora agli ossire, faccio parare agli ossire, faccio parare agli ossire, faccio parare agli ossire, giuvenere capora agli ossire, faccio giuvenere, ossire, faccio giuvenere, ossire, faccio giuvenere, ossire, faccio giuvenere, ossire, faccio parare agli ossire, faccio parare. Danone, coas familias galegas alimentando sorrisos desde 1919. Danone patrocina O Happy Day. ¿Crees que no necesitas ayudar a tus huesos? A partir de los 50 años, tus huesos pierden calcio, pudiendo bajar su densidad, siendo una causa de riesgo de fracturas por osteoporosis. Densia con vitamina D contiene 500 miligramos de citrato de calcio de fácil absorción para ayudar a reducir la pérdida de minerales óseos. Densia, el experto en huesos. Ai, os amores non correspondidos. No fondo sempre temos esperanza de que esa persoa pola que bebemos os ventos nos faga caso, nos corresponda. Claro, mentre iso non sucede, poden pasar dúas cousas. A primeira, que nos diga directamente: mira, tío, marcha de aquí, non quero saber absolutamente nada. Ou a outra, que non diga nada e aproveita a situación de que sodes amigos